La xentiña desbardallando. Pois nada, este ano chega a seu fin e, bueno, pois, como sabedes, pois rol, houve bastante rol, en case todas as mesas hai un pouquiño de rol, verdade? E tamén un pouquiño de galego. Así que nada, quería darvos as grazas a cada persoa que se achegou a conversar connosco, a cada persoa que se animou a apoiarnos vendo os vídeos, compartíndoos, dándolle un pouquiño de pulo á presencia do galego no rol e na vida. E, bueno, como dixen, sí que noto que o rol ten bastante actividade. O rol en Galicia é impresionante, hai moita xentiña xenial que colabora e que participa nunha gran cantidade de eventos. Non damos abasto con todos os eventos que hai para facer charlas, porque moitos coinciden no mesmo mes, pero, bueno, a ver se imos pouco a pouco. Tamén se están empezando a organizar actividades incluso con gatiños, así que, bueno, agardamos que para o ano podamos darlle un poquinho máis de difusión a máis actividades, que tamén se ven un gran evento por Galicia, así que, bueno, agardamos contar con vosco e que, non sei, cheguen todas estas palabras a vos e vos animedes a xogar a rol en galego e, pois, a ter máis presencia do galego nas vosas facetas diarias, se pode pedir, porque como chega o novo ano, pois eu pido ese desexo. Así que, bueno, a ver se contido como a este ou demais pode dar un pouquiño de pé a que rememoremos a nosa infancia e nos veñamos arriba para animar o resto tamén. Hai tamén, pois, moito material en galego que podemos chegar a difundir. Así que, nada, biquiños dende 2025 para que todo vaya xenial en 2026. Así que, nada, seguid esbardallando. Ola, esbardallando. Desexo que para o Aninovo 2026 pasedes moitísimas boas horas xogando rol, xogando fricadas, disfrutando hoxe e o resto do ano, cos vosos seres queridos. Nada, que esbardallemos moitísimo máis. Pasadeo ben. Ola, moi boas, son Drenian para Esbardallando. Desexarvos a todos felices festas, bo Nadal, esperamos que o polpador vos trouxera moitos regalos. E nada, facemos para vos dende a directiva de Esbardallando nestas datas de xuntanzas, reflexións e tradicións, un pequeno recopilatorio a modo de homenaxe e agradecemento para todas as persoas que pasaron polo noso programa, por Esbardallando, especialmente as persoas que pasaron neste ano do 2025, a Liga Galega de Pokémon, a charla de Entroidos de Mascaradas con Waze e Ants, as xornadas de rol con dados de Marín con Boarbriu, Francho, Breogame e Miguel Trasierra, a Sergio Ández Mol, a xente da charla do Xabarín Club, Anxo e Zelda Potter, a Wester Freeman, que estuvo con nós para a entrevista sobre horror cósmico, e a xente que tivo a organización de argalladas Critical Fails e Urail Games, a Arturo Losada, a Realidade Alternativa con Manu, de novo a Alexandre Weiss e a Mel, que tuveron con nós a charla de terror para Samaín, e a charla de investigación no rol con NIT. Nada, desde aquí mandarlles un abrazo moi forte, darlle de novo as gracias por estar con nós, porque sen vos non hai programa. Dende a miña parte, dende o meu punto de vista que me toca, quero mandarlles tamén unha forte aperta e darlle moitas gracias ás miñas compañeiras, Jess, Lamia Escura, a Zupe e tamén a Secho polo traballo que aportan, polas súas ideas e por estar neste proxecto comigo. E nada, sen máis dilación, unha pequena fe de ratas de cara ao vídeo que ides ver agora, no segundo programa, que foi a charla de Entroidos e Mascaradas. A pregunta de Liga Galega de Pokémon perdeuse na manxada de internet xusto antes de comezar a entrevista, mea culpa. Nada, vos traigo eu, as preguntas están no vídeo abaixo, están as respostadas, e vos traigo eu unha pequena recap sobre esta pregunta, que a pregunta de Liga Galega Pokémon foi a primeira: se foses un tipo de Pokémon con cal te identificarías, que Ants nos contou que ela se identifica, o Pokémon que máis se identifica é Psyduck, porque sempre lle doe a cabeza, pero que o seu Pokémon favorito de sempre é Lapras. E Alexandre Weiss contestounos sen ningún
sen ninguna dúbida que o seu tipo favorito que el se identifica é o Pokémon tipo psíquico. Logo preguntáronnos tamén que serie, non valen pelis, escollerían para unha localización ao galego. Polo parte de Ants contounos que ela sempre lle custa moito decidir, así que ela tiraría por Slayers, Rina e Gaudi, que foi un referente, creo, para o catalán, según sentín, e senón Full Metal Alchemist, dúas xoias do anime que, bueno, moitos coñecemos, e agora que a galega pon anime tamén na súa segunda canle, sería un momento ideal para que tomaran nota e colleran. Logo Alexandre Weiss contounos que el quería facer un inciso de que para el as bolas máxicas, Son Goku foi un evento galeguizante para a nosa xeración moi especial, e logo a él lle gustaría moito que, saltándose un pouco a regla, que traduciran a triloxía de películas do Señor dos Anéis, pero se ten que quedar cunha serie, el proporía Xogo de Tronos, porque ten tamén moitos xareiros. E nada máis, sen máis dilación, vos deixo ca recopilación das 11 entrevistas que tuvemos no 2025, que teñades boa salida de entrada de ano, e feliz anino. Vémonos no 2026. Non sei se algunha vez vistedes un programa de Esbardallando. Ten unha dinámica particular que non sei se é moi particular realmente, pero bueno, cando unha persoa remata a entrevista ou o que sexa, ou o grupo de persoas, deixan unha pregunta para quen sexa a persoa que veña seguinte, non o saben, así que a cegas. Por lo tanto, teño a vosa pregunta e xa vos preadianto que teredes unha para o final, que deixarme aquí para a seguinte víctima. Así que a que deixou a última persoa que viñeron a falar de xogos de mesa, en galego, por se queredes mercar, pois a pregunta que deixou é que podería axudar a fomentar que a mocidade, e detalla menores de 20, vos tamén sodes xóvenes, pero non tanto, e sexa máis consumidora de xogos de mesa ou de rol. Pois mantemos a mesma orde de resposta. Podemos ao revés, así dame tempo a pensar. Vale, pois. Bueno. Pois mira, a mí xusto me encaixa que xogos de mesa, de rol estou bastante desconectado, ainda que xogara algo para uns anos, pero xusto xogos de mesa é unha das miñas grandes aficións. Que xogo todas as semanas, así que para que os menores de 20 anos xoguen, na miña experiencia, que eu sei que comecei a xogar máis a partir de ir á universidade e tal, coñecer xogos e ter espazo para xogar, porque os xogos ao final son caros e sempre deben ter algún sitio, algún tal. Eu en Santiago xa levo un par de sitios que teñen, pois, iso non son asociacións de xogos de mesa, pero son tendas que teñen unha ludoteca, e aínda que eso sexa iso, ter un espazo para xogar que sexa a poder ser gratuito e senón, como mínimo que a entrada sexa barato ou teña algo, pero idealmente, non? Ter un espazo para xogar, que teña xogos para podelos probar e poder probar cousas, porque hai moitos xogos moi interesantes. Hai, basicamente, igual que pasará no rol, non? Hai un xogo para cada tipo de persoa, pero o problema é que non se coñecen. O problema é que non se coñecen. En particular, os xogos de mesa en galego coñecen moi pouquiño. Hai uns cantos aí que están bastante ben. Teño por aí, de feito, na estantería un que comprei fai pouco, o Gati Pedro de Brazolinda, recomendado Brazolinda, que son os dos que fan xogos en galego. É basicamente iso, que habería que dalos máis a coñecer distintos tipos de xogos, que non sexa só o Catán e logo pues, os micros de Cluedo e estos, e logo que haxa espazos para que a xente poida ir activamente a xogar e que eses espazos se den a coñecer. Eso é difícil, non? Sí, pero bueno, é o ideal. Hai que deixalo caer por aí cando saes de parranda. Outro día cheguei a Gati Pedro, quedou tocado. Fora bromas, eu son o tipo de persoa que fai esas cousas. Ti me entendes. Como debe ser. E ti que recomendas, Noé? Dentro do campo dos xogos de mesa estou menos metida, pero sí que é certo, eu sou máis de rol, pero sí que é certo que de pequenos, moitos de nós xogamos a Yu-Gi-Oh! Xogamos a algo polo estilo. Está Magic por aí que ten trampa, porque Magic xa é un nicho super específico, pero digamos que era máis... Creo que o problema é que moita xente cando xoga un xogo de mesa non se dá conta do que un xogo de mesa, do que un xogo de rol,
cando está fora do ámbito, sabes? Hmm. Xente xoga rol todo o rato, por exemplo, o típico de que a xente xogaba rol por chat cun amigo facendo cousiñas así. Sí. Montarte unha historia na tua cabeza que non vai chegar nunca a ningún sitio, pero que te montas un mundo inteiro, que te montas un personaje como sería eu en Pokémon, que con que me interpretaría eu, e iso é rol ao final. O que pasa é que logo non lle das uso porque non tens con que usalo. Esta fase adolescente de odio o rol porque isto é un pouco cringe, e logo volves e xa pasas desa fase de novo. Pero non adóralo. Cos xogos de mesa un pouco igual, porque en plan Yu-Gi-Oh moi ben, de repente notas que a xente mira pas cartas de Yu-Gi-Oh e dices, ui, iso é un pouco turbio. E de repente é a fase de cringe de adolescencia, pero iso pasa coa música, iso pasa con absolutamente todo. E logo, como que hai tanta distancia que ninguén reconecta con ese punto. Pode ser. Pero se estás exposta a isto durante ese prazo de tempo, é Hai que fácil que poñer ao final... o tempo suficiente para tentar a mente. Que non parece só unha cousa, que parecen moitas diferentes. O mesmo D&D que un fiasco, por exemplo, vou ir dos extremos. Sí, no, nada que ver. Pois eu voume poñer a careta de presidente de asociacións e activista e creo que é importante o papel que as administracións públicas teñen na difusión e na creación de espacios, como decía Manuel. É dicir, a única maneira de que se promovan xogos de mesa en galego e de xogos de rol é que a propia administración ceda á cidadanía espacios que non están a ser utilizados ou están sendo infrautilizados para que a propia cidadanía os use, neste caso nos xogos de mesa, pero podían ser para moitas cousas. Hai iniciativas de concellos, o Concello de Pontevedra ten as noites abertas onde se dan iniciativas deste estilo. En Barcelona eu estive nunha asociación de xogos de rol e xogos de mesa, o Clube de Rol Critic, onde a propia administración cedía un espacio, cedía un local e a administración cedíalles nese local que está pois, nun complexo, imagínate, no Centro Sociocultural do Ensanche, por poñer un que se nos veña á cabeza. Cedíanos un local onde tiñamos os xogos e nós, a cambio, a administración facíamoslle unha actividade trimestral de portas abertas onde a xente tiña acceso á nosa ludoteca e ademais lle organizábamos partidas. E iso era a propia administración e era o propio concello. Aquí temos casos bastante contados, hai que picar máis pedra. E con picar máis pedra é xuntémonos, asociémonos, creemos asociacións e lle digamos á administración. Queremos espacios, queremos usar os sitios que están infrautilizados para facer demostracións de xogos de mesa, presentar as novidades, que a xente se mova e unha palabra que moito lle gusta a administracións que é o ocio alternativo. Porque se queixan que nos estamos emborrachando e drogando por aí, dádenos unha aula pequeniña onde ter unha mesa que pode ser que tamén nos emborrachemos, pero vésenos menos. Entón, dádenos unha mesa para estar emborrachaos, xogando a un xogo de mesa e escondidiños, e así podedes dicir que a xuventude, que eu xa non son xuventude, pero bueno, que a xuventude non dá polo saco. E esa é a miña aportación. Pois a mí me teria gustado moito de xoven ter esa opción, a verdade. Igual a tiña non me enterei, quen sabe, que esa sería outra. Alguna reflexión ou algo? Que Bueno, se xogue máis pois, en galego. Esa parte. bueno, en primeiro lugar, feliz entroido e aproveitade estas datas nas que moitos terá vacacións, o mellor tirar por algunha partida relacionada con esta temática. As ferramentas están aí, o entroido da mesma forma que é unha festa de disfrute, de desafogo, de crítica social, pois pode dar lugar a unha historia con eses mesmos elementos. Ou mesmamente un día, o sea, se vos xuntades varios todos disfrazados, é cuestión de poñerse ao redor dunha mesa con eses mismos traxes que tedes nos que estades disfrazados agora mesmo, interpretalos. E iso é unha partida de rol. Ala, ya está. É moi fácil dar o salto nestas datas. Aquí en Esbardallando temos unha costume que é o entrevistado ou entrevistada previa lanza unha pregunta que recibirán os seguintes. Así, un pouco a traizón, así que pode ir de calquera tipo. Así que ide pensando a traizón para os que os sigan despois. Hostia, pero isto é unha putada, que non somos 4, o seguinte van tan fino. A ver, son 2 máis 2, así que, porque os entrevistados anteriormente eran 2, así que hai 2 preguntas. A primeira era, escolle o primeiro que levante a man.
Se tiveras que elixir só un sistema para o que che resta de aventura roleira, cal sería? Bueno, eu teño bastante claro. Eu tamén. Pois os outros estaban como, que putada, pregunta. É boa, é Bueno, boa, é boa. Sí, é boa. Bueno, eu por a miña creo que parte xa teño. escollería o meu, obviamente. Eso non vale. Ata que me parte. Pero hai que decilo xa, Hugo, xa, Sí, podedes responder, sí. Pois quédome co Year Zero de... non me sabe editorial, pero o de Alien. Sí, o mesmo sistema no de Alien, ¿no? Eu nunca xoguei, pero en Alien polo menos Free League, o sistema de Free League. sí. E que máis? Barbudo o tiña tamén clarísimo. Sí, eu ratas en las paredes, o sea, rápido, efectivo. Sí, tal cual. Letal tamén, sí. Tamén. Tamén. Eu Non sempre- escollería o sistema de Dungeon World. Ajá. 2 de 6, según a cifra, tes unha escea a preguntar e a resolver. A min creo que gustame bastante máis que o clásico de 20 de Dungeons and Dragons. Creo que máis narrativo e mecánico a veces, sea moi simple e moi creativo ao mesmo tempo. Creo que ollería ese. Eu tamén son moi de PBTA porque as reglas me PBTA. esquezo a mitade, así que dou para antes, sí. Pois a segunda pregunta, a segunda traizón, era se vos caracterizáchedes alguna vez para xogar o rol e como foi? Eu pola miña parte, sí. De feito foi no Jallufadas de do ano pasado, creo que foi, que tuven como 3 fases de caracterización polas 3 fases que tiña a aventura. Jesús, moi pro. Pero era quitar capas ou poñeras, neste caso. Basicamente, empezaba a aventura como nunha parte de que as personaxes escapaban da prisión de Pontevedra, nunha época de 1600 e pico ou algo así, entón aproveitei pezas que tiña de armadura de rollo de ir en rol en vivo e todo iso, e iba como un soldado. En determinado momento chegaban como o mosteiro da la riba de... Non me vais a ir o nome, despois volverá. Hermelo, o mosteiro de Hermelo. Entón aí poñía unha especie de gabardina que me quedaba como se for unha sotana. No último momento entraba un rollo tipo cultista, se poñía unha especie de máscara que fixen con impresora 3D dunha cadaveira dun cabalo, basicamente. Pasaba o resto da escena con iso hasta que lle pasaba esa máscara a un dos xogadores que obviamente conseguín corromper e que pasara ao lado oscuro. Así que a partir de ese momento él levaba o peso da criatura malvada, digamos. Moi pro, non sei se podedes superalo, pero eu non. Eu seguro que non. O ano pasado, nas anteriores Jallufadas, fun disfrazado de pirata e xa está. Era unha partida de ar de a temática da toma do Forte de San Fernando, que é a escola naval actualmente, pouco máis. Non cheguei a ese nivel. Case tamén fustes no anterior Condados, non? Que tamén era a mesma de ar, non? Non, en Condados fun simplemente cun peto de vaca que se me prestado a ti, que era o de Buddy, que era para representar un pouco os cavernícolas de taparrabos da partida de Og de cavernícolas. Nada máis. Pero non conta como disfraz. Eso, hombre, eu tiña pensado disfrazarme para este sábado, previamente non tuve experiencia, pero para presentar o xogo en Navia sí que fui en ensaias por algún evento cun kilt, porque era tema de cultura celta. Pero bueno, a ver se este sábado sorprendo a alguén. Sí, porque creo que hai, bueno, contade vos, pero hai como premio, concurso, algo así, para a mellor caracterización de mesa de rol ou algo así. Como vai isto? Sí, neste caso no... Como había no noso entorno, en varias, digamos, grupos roleiros que rodaban todo o noso contorno, xa sea en Cangas, en Vigo, en Marín, en Pontevedra, a xente gustalle, como ten miniaturas, usas, non? Entón saiu a iniciativa de crear un concurso de atrezo de... Non precisamente teñen que ser elementos útiles na partida, pero que sí adornen a partida, que axuden aos xogadores a mergullarse nela. Entón saiu a iniciativa de
mellor atrezo para o sábado pola tarde na sesión onde están a maior parte de todas as partidas, pois aí a xente anotouse algunhas dela a mellor mesa. Pois nada, veremos, porque ademais eu o sábado estou aí dirixindo o Tratando de, así que vos verei. Pois, a ver, dime. Nada, digo que o ano pasado había unha de Cyberpunk que era hostia, con perdón. Se te ocurrou moito, non? Sí, con miniaturas pintadas LEDs, tiña que era unha cidade. Sí, que o chico que o leva é apañado, vamos. É un artista. Manitas e frique, que máis queres? Sí, é un artista frustrado. Coñecémolo non los dous, sí, é un artista frustrado, é así, é a mellor definición. Sí, eu cumpro unha das dúas, entón a outra, pois nada, se fai o que se pode. Poñemos unhas preguntas que a xente da anterior entrevista deixou, así que para vosa sorte ou mala sorte no anterior foron 4, así que son 4 preguntas, e vos deixaredes ao final unhas preguntas para as seguintes persoas que veñan, vale? Entón, bueno, empezamos coas preguntas. Están bastante orientadas a rol, así que agardo que xogarades a rol, pero se non xogastades a rol podedes cambialo a outro ámbito, vale? Así que a primeira pregunta, Anxo, cal foi o momento máis humillante dunha partida que xogastedes? Se te acorda. Bueno, pensade os dous e quen se lle acorde primeiro, porque está de pensar. Eu o momento máis humillante foi unha vez que xuntén a todos os meus amigos, fomos a unha casa en particular que estaba apartada, tal, íamos xogar unha partida e olvídeme das fichas. O sea, non fui en partida, pero ese foi o máis humillante con diferencia. E ao final acabamos xogando fiasco, porque dixe, mira, pues xa que estamos. Non volvamos valdeiros. Sí. Vale, te acordaste? Non sei se prefires que te chame Zelda, Patricia ou... Vou atender por calquera das dúas, así que o que che veña a cabeza. Vale. Pois recordas o teu? Humillante, que moi concreto de humillante. Sí, supoño que depende como interpretes o humillante. Así, momento humillante como tal dentro do rol, eu penso que non tiven. Bueno, sí. Xa veu. Claro, pero que humillante tan concreto que non sabería decir. Síntome un pouquiño así cando intento xogar D&D. Porque a Dragóns e Mazmorras eu non estou acostumada a xogar, así que me sinto un pouco parva cando me poño. Pero, ostras, é que isto xa toca un tema un pouco máis alleo. Eu penso que canto máis humillada me sentín foi nas primeiras mesas porque me tocou ese tipo de mesa barra máster que digamos que patalexa un pouco entre... Digamos que era un pouco paternalista. Que non era co resto da mesa porque eran homes. Humillación foi un pouco máis parecido que sentín a parte de toda a rabia. Bueno, pois agardo que xa toparas mesas mellores e non tiveras que repetir experiencia. No, nin quero. Vale, non me extraña. O sea, son consciente que probablemente non ten a pregunta nada que ver coa resposta que acabo de dar. Bueno, ao final é unha emoción propia, así que se ti o sentiches aí, pois aí... Aí quedou. Aí quedou. No pasado moi lonxe. Iso está ben, que non se repita. Vale, pois a que estabas falando de Dungeons & Dragons, a seguinte pregunta ten que ver con iso. Así que, Zelda, preguntan por 2 defectos de Dungeons & Dragons. Así que supoño que aí igual non tes moito problema en soltar. É difícil de aprender. En comparación con outros sistemas, para min é moi difícil de... Quizás no momento cando che explican a regla, non o ves, pero logo quedarte con ela e saber aplicar todas as veces é como que me dá a sensación que calquer xogador de vai dicir que non, que é moi fixo e tal. Moitas veces non sei cando podo aplicar que cousa. En comparación con sistemas como PBTA, que así, sempre, todo o rato, a min pareceme moi complicado. Vale, sí. Eso sobre todo comparando con outros sistemas e demais. Porque eu só xoguei a quinta, que din que un dos máis fáciles de explicar, pero 3,5 é así, non hai color. Nin 3,5, nin quinta, nin 5,5. A mí parece todo complicadísimo de que se me manteña como para eu
poder sacar ideas e poder facer as cousas sin ter unha guía aí tirando de min. Xa. Vale. E ti, Anxo, que problemas ves a D&D? É que eu D&D non xoguei nunca. Non xogaches? Sei que De che podo oídas? falar por falar, pero de oídas, para min o tema non é problema en si do xogo, pero sí que me dá a sensación de dúas cousas que como que é a cara do rol e moitas veces creo que a xente limita o rol a Dungeons and Dragons. Por exemplo, digo, no, ten que ser fantasía, ten que ser non realista, digo, rol pode ser calquera cosa, pode ser dous tipos que queren ir a buscar calquera Sí. cousa, o sea, non ten por que ser limitado. E logo tamén que non sei, supoño que non son moito deses xogos tan complicados que están moi a ver, é de verdad que Dungeons and Dragons cambiou, pero normalmente un xogo eso de mazmorreo, de ir, de matar, de facer, pero pues, ahora teño entendido que quinta e 5.5 sí que é máis flexible, así que non sei, habería que preguntarlle a alguén que soubera máis. Sí, bueno, a ver, logo ao final palabra de máster, no? E aí poden adaptar o que sexa. Sí que eu, por exemplo, eu si dirixo Dragóns e Mazmorras e o que fago cando hai algunha dúbida destas que dis, bueno, según a norma, non sei que, mira, o que me xurda no momento xa mirareis e logo tal, porque se vexo que se vai a repetir se o miro. Pero se non se improvisa na narrativa e demais, pois ao final pois podes meterlle máis ou menos narrativa tamén. Pero sí que é certo que as normas a veces te dixen como aquí, pois non sei exactamente porque isto aplica así, isto de outra forma, te quedas un pouco, mira, porque sí que é famoso dos debates en mitade falando das regras. Claro, aí non xogas, rompes. Ai, sí, eu acordome dun ti sabes que hai rol aberto con moita xente e tal, que eu me acordo un debate enorme de dous masters en plan a grito pelado dicindo no, porque a regla é que tío aplicas e di no, o aplica el mismo e non se poñían de acordo e así, ao final, bueno tiveron que ir ao manual, non sei que, non sei canto, ao final era unha cousa, da igual a que fora e fui como, joder, como que cada máster, como saben arrastrando cousas de a mellor anos e anos, pois para eles o cabeza así é outra cousa. Ou, por exemplo, reglas da casa que se fan oficiais, pero non son oficiais de verdad. Trofetelas ti da casa. Sí, logo empezou os debates vai rao, vai right, aí xa se desvía todo. Pero si eu cando empecé unha das miñas xogadoras xogara 3,5. En a quinta tiras vantaxe, que de dicir tiras un dado 2 veces, pero en 3,5 sumabas 2. E la de automático sempre va a sumarlle 2. Entón, ao final, o que traes de atrás se queda en automático. Vale, pois a terceira pregunta, Anxo. Isto é para másters, sobre todo, así que non sei se fostedes másters, pero que fas cando o grupo te manda ao traste un fío argumental? Ti tiñas todo perfectamente planificado, isto iba a pasar así, iban a raptar a tal persoa, pero a matan, ou escapa, ou o que sexa. Os plans vanse paseo. Eu iba a facer de máster por, como se chama, ia a facer unha partida cos colegas, plantarme 2 veces e non sou máster. Nunca. Sí, non se fixo nunca. Eu supoño que o que faría, eu, por exemplo, cando fixen a partida, porque sí que fixen a partida, escribín, a preparar e todo eso, fui un pouco a preparar todos os posibles escenarios e ao final o que facía era todo reconduce ao mesmo camiño, en plan, se me joden por aquí, pa aquí, se me joden por aquí, pa outro lado, pero ao final todo é 3 finais e te toca un, e punto. Pero bueno, así como pensé, a mellor facían algo que non me esperaba, eu que sei. Sempre se sabe por onde non deben. Claro, porque tiña todo pensado porque era unha partida moi pequeniña, de Cthulhu, de Zen, non era difícil. Se fora unha campaña, pois sí, farían que sería do carallo e dirían, queremos ir á praia a tomar o sol, entón sí. Capítulo de praia. Pois mira, se che quedou aí a tes a man se queres dirixir, eu che diría que entres en Irmandades do Dado e que a dirixas aí en galego, que hai xente que menos de xogar, e senón en Galicia Rolera. Pero galego e en Irmandades do Dado. Se vos apetece non estades, se está estar dando. A ver, en todo caso tería máis ganas de xogar que dirixir, pero quen sabe. Pois algunha partida tamén vai saindo, Ademais agora, para que o falaremos logo para o mes das letras, hai xente que vai sacar con máis ímpetu aí algunhas partidas en galego, entón, pois, se prestades atención, igual entrades en algunha. Eu xa sei dun par que dixeron que iban a intentar sacar. A mí é que maio me pilla regular. Ti, Zelda, pasouche algunha vez? Pois é que nunca a masterei precisamente
porque lle teño medo a esas situacións. A min gustaríame facer o que di Anxo, que poidas ter como pequenos afluentes que sempre rematen no río principal. Pero hai que ter moita preparación, pero que podes ter 700 afluentes preparados que a saber por onde carallo che saen os xogadores. Eso tes que ter unha capacidade de inventiva así no momento, unha capacidade de adaptación brutal. Eu, por exemplo, que foi uns días na máis, que tiñamos unha partida e houve un momento en que un xogador fixo algo que o mellor para outra persoa era unha salida moi posible. A min quedei tan en shock que están facendo stickers coa miña cara porque estou... Como foi iso? Como se che ocurre facer eso? Non se me ocurriría na vida. Pero que bruto. Quedou un drama total. Maravilloso, pero eu estaba desencaixada en plan, e ti que fas? Eu, flipar. Se como xogadora non sabía nin como reaccionar, que me costou facer en plan de, a ver, ainda que sexa di que flipas. Porque sería o normal. Imagínate, se me quedo así tola de como chegamos a isto. Imagínate como máster. É que os que facedes de máster a mí pareceme flipante o que vos sodes capaces de facer. Brutal, de verdad. Admiro vos moitísimo. Supoño que depende un pouco tamén da partida e do que se estea xogando, porque sempre unha partida de fantasía ou demais, e se queres seguir as regras, tes que centrarte en uns aspectos diferentes, porque non tes tantas experiencias ti na túa propia vida. Eu, por exemplo, na que estou dirixindo de Dungeons and Dragons, que tamén por exemplo, nunha, eu, porque ao final vas enlazando as tramas que pasan na propia aventura que non estaban de antes. Entón houve unha dracónida que descubriron que en realidad era unha dragona, pero por unha especie de feitizo non sabían por qué, querían investigar por qué, querían atrapala para investigar con ela. E o meu plan era que atacaran, intentaran raptala, e ainda que un conxuro dura un segundo xa a levarían, deixo que teñan toda a ronda para que poidan salvala. Que pasou? Non a intentaron salvar, dixeron, nos imos con ela. E dixen, pois non tiña pensado que vos forades con ela. E agora que? Entón, claro, tive que inventar a onde pasaban, a sala, porque se hayan a raptar, dixen, bueno, pois supoño que terían algo previsto, entón xa me inventei que había un glifo que os deixaba todos inconscientes, tal. Foron listos e foi invisible, así que a todos os levaron as gaiolas menos a ese, e logo se intentou liberar o resto. Claro, logo foi unha escena super chula, unha sesión chula de escapar, que estaban todos encerrados nunha especie de prisión, pero eu me quedei como, en serio? Tiñades que salvala? Tan difícil era salvala? Pois non, nos deixamos todos atrapar. E bueno, pois nada, e claro, desas chancho un montón, pero eu penso que xogando, sendo xogadora ou xogador, tamén entras moitas veces nestas situacións de que vendida me acaba de facer a máster, ou este xogador que distía que acaba de liar e agora como saio daqui. Entón ao final van saindo. E a outra que estou dicindo que de Medellín así máis humana en 2023, 2013 e tal, dis, bueno, aquí non hai tanta fantasía, non me van a cruzar un portal en principio. Pero bueno, supoño que tamén depende bastante. Ao final, para min eu intento verlo como se estou xogando tamén. De xogadora é o que me poñan. Nesa de Medellín intento xogar coas motivacións, é dicir, non sei o que vai a pasar, pero sei que esta persoa quere pois ligarse a esta, ou quere matar a este, ou quere traizoar, ou quere X. Entón, é como se estivera xogando con cada un. E de aí o que saia. Pero sí que ás veces te poden deixar moi vendido. Así bueno, que con cada un e con todos os penejotas. Sí, os que están en escena, os que non, xa o penso logo cando aparezan ou cando os mencionen, porque ás veces sí que ainda que non están en escena, están liando por outro lado. Entón hai que ter en conta. Pero sí, se vos animades a dirixir en Irmandades ou en algún punto, en Galicia Rolera houve bastante xente que se animou a dirixir por primeira vez, e como que buscaba un grupo co que estaba en zona de confort. E hai unha cousa que non se di moitas veces, que a min sí como dixeron, é que cando estás dirixindo, e che fan esas liadas que comentas, tes dereito a dicir, necesito 10 minutos. O pensas e volves co plan. Que iso, que dicir, eu non o mirei nunca a facer, pero sei que me comentaron de xente que o fixo, e claro, porque no momento te quedas 8 minutos. Entón, xa logo xa ves co plan, ou lles di, mira, seguimos o seguinte día, porque nós tamén ya liáramos bastante a un máster, e non tiña que reaccionar inmediatamente, porque empezamos a soltar rumores dun inimigo dos poderosos, e dixo, e que faría o inimigo ante esta situación? Porque sacamos un crítico, entón era que a xente se nos cría, sabes? E allá leamos bastante, deixamos de traidor co seu xefe, entón se quedou o máster. E agora?
que estivo falando con outros masters da mesma campaña e tal, en plan, que fago, sabes, co seu tempo e tal, porque, claro, ya liamos moitísimo nós, que además estábamos facendo outras nadas, tampouco era así un planazo, sabes? Unha tontería que lle harías moito. Sí. Entón, Tamén é moi complicado porque a veces non fas nada. Eu, por exemplo, me acordo un one shot, era un one shot de vampiro. Éramos 4. Que pasou? Que un personaje meu era pacifista, era que non quería comer humanos, e outro era que era adicto a comer humanos. vaya, Pues vaya, cousas que pasan, colle, vai, un personaje que era moi empático cos pobres tal, e había un pobre desamparado que non o comera, e romper a mascarada, pero eu non quería dicilo. A que se liou, ao final pasamos de ter un grupo normal, tranquilo, tal, a liarnos a medio hostias a final, e o malo, literalmente case un de nós se pon de parte do malo, e digo, ao final a partida durou, pero 4 sesións ou 3 ou algo así, unha locura, porque ao menos pasamos unha hora roleando ou discutindo solo polos nosos personaxes, non por xogar. Sí, pero Digo, esos o son meu os personaxe mellores one-shots. discutirías. bueno, Esos son os mellores one-shots, os que rematan sendo 4 sesións porque o disfrutas tanto que o vives. Porque ti non fas nada, Se podes facer todo one-shot de discusión moral. as discusións morais a mí me encantan, Na Brutal. campaña Sí. esta, vou a polos dilemas morais a ver que deciden. Vale, pois a última pregunta, empezamos por ti, Zelda. Cal é o tipo de historia que che máis difícil de deseñar ou xogar nunha partida? Non podo co politiqueo. Nada de Eu non politiqueo. podería, non sería capaz, teñolle moitísimo medo a xogar unha partida de vampiro porque sei que moitas delas levan un componente de politiqueo moi grande. E non, é que me perdo. Me dá medo. Isto de moita xente como que o ve moi obvio, en plan, como digo, por rangos ou polo que sexa, que teñeno moi controlado, e a min dame medo abrir a boca e liar a parda, porque para mí non é obvio. Sí, Entón, esas teñolles pavor. Sí, sobre todo se non xogas, porque ou a primeira que empecé a xogar empezabas e te transformabas, que non me acordo como se chama agora ese proceso. Pero claro, cando xoguei un que se supón que era xa levaba un montón de anos controlando, saberá que pode dicir e que non, porque claro, se a cago eu, non é a miña personaxe, sabes? É que eu non sei que podo dicir. Entón Claro, pero me collera unha... todo roleo aí moitísimo. Sí, eu me collera unha Macabian para sentirme un pouco máis cómoda, sabes? De dicir bueno, pois sei que lle deu por aí e pasa de ti e non está pensando nas consecuencias ou o que sexa, pero Que sí é que me momento den. Tedes audiencia co príncipe. Ala, fumos. Eu non falo, que vayan o resto. que falo, así collinlle tanto medo que moitas veces eu sempre digo que sempre arrastramos un ou dos rasgos en case todos os nosos personaxes. Un dos meus, pese a que intento rompelo non hai maneira, sociales baixiñas. Que logo falo un montón. Pero da igual, por se acaso, polo trauma que lle teño o politiqueo, sociales baixiñas. Non vaya a ser que me digan ti que te saltaras, falarí. No. Para nada, mira que mal. Bueno, está interesante iso, xa o vas previndo. E logo se dá por falar, pois falaches, pero sen presións. Que sexa a narración. Que sae por aí, non os dados. E ti, Anxo? Eu estaba pensando no política, non me acordo da pregunta, que era o que menos me gusta. O que máis difícil se parece de deseñar ou xogar nunha partida, pois, non sei, era dixo a política... As normas, as peleas... É que a mí me pasa o contrario, eu como me leo os manuales e moitas veces non me leo ni as normas, leo como se foran novelas, eu digo, o lore, e leo todo o lore, e digo, bueno, xa se aprenderá a máster. E leume eso, e claro, eu disfruto un montón de, claro, porque en Edad Oscura pasa isto e por eso tal. Pero logo, claro, logo me din, tes que un pintazo, que tiro. Dime que teño que... Ah, vale. Porque non sei. Quedou congelada. Que por un momento se me pausou toda a pantalla. Sí, quedaste congelado, pero entendo que no teu caso, ti o lore é o que che encanta e o que te parece máis complexo é o das normas, as mecánicas do sistema. Ti és o historiador da partida, todos che poden preguntar, porque o controlas todo. Sí. Sí, o lore e interacción de personajes, basicamente.
Eso está guai. A mí o que máis me gusta tamén é o roleo, vale? As preguntas que estes convidados, convidadas ou convidades teñen para ti serían en rol, teatro ou o que sexa, di un resumo da estea do que máis orgulloso esteas. Que máis orgulloso este? No caso como director, algunha propia. Pois mira, agora que eu penso... non son moi de planificar escenas ni nada, son máis de improvisar, pero sí que véseme a memoria xogando D&D, xogando a campaña esta prescrita do Golpe dos Dragóns, de Waterdeep. Fixen aí como unha... porque retoquei na moito, porque non me gustaba moito como estaba escrita esa aventura. Así que houve aí como unha especie de encontro a tres partes entre os personaxes dos xogadores e outras dúas faccións nun cementerio. E a miña idea era que acabara, pois, eso, nunha pelexa. E digamos que dinlle as ferramentas necesarias aos meus xogadores, sin eu sabelo, para tallar o tema pola vía rápida con un barril de pólvora, digamos, e iso trouxo despois consecuencias que non me vou poñer a explicar porque Unha serie de desastrosas consecuencias, sobre todo para ti como máster, non? Sí, optaron polo terrorismo, digamos. E nada, eso. O tipo de aventuras que soi dirixir eu non son moito de fiar tramas e de vou facer isto porque ou tampouco moi emocionais, entonces o único que se me ocurre é tema de acción, de cousas que quedaron guais e que os meus xogadores me recordan de vez en cando. Esa para min unha das partes máis bonitas de ser director de xogo, cando os teus propios xogadores non se esquecen desa partida, recordan ese momento épico e algo que queda nas anécdotas. Sobre todo cando é algo que está improvisado, que ao final ocurre porque tiraron eles por donde quixeron ir e xa está. A segunda pregunta que nos deixan para ti sería: crees que hai algo que poderías facer algunha cousa máis polo rol en galego e non estés facendo actualmente? Sí, claro. Pois mira, é unha cousa que xa comentamos máis veces, ti e eu, o tema de escribir as aventuras que fago en galego, que publico. Ao final hai esta batalla interior que supoño que moitos teremos de fago as cousas en galego e colaboro a hora de difundir o idioma, o uso do idioma no hobby, ou tírome hacia o castelán para que a xente para que chegue a xente, a canta máis xente mellor. Nunha persona, ou seja, nun caso como a min, que é unha cousa como moi minoritaria, apenas teño público e teño sorte de ter 4 visitas escribindo en castelán, pois escribir en galego sería significaría que non viran o que eu fago ninguén. Pero claro, que deche esa cousiña de... O público redúcese para xente galego falante, pero, bueno, que sabe, moitas veces, a veces das no clavo e xusto é o idioma o trampolín que che lanza... Tamén podería ser. E ademais tes esta opción, o que pasa que sería máis traballo de facelo todo puro duplicado, facer en castelán e facelo en galego. E realmente non fago tampouco fago as cousas en inglés porque non me dá o coñecemento no idioma, que senón tamén me gustaría facelo en inglés, a ver. Sí, tamén é o inglés sempre é unha lingua que... É onde máis se move a xente, o tema do rol. Pero claro, en fin, estaríame alonxando ainda máis do galego, digamos. Bueno, hai xente, nos nestas entrevistas ou da xente que falamos ou posibles convidados e demás, hai xente que nos di que
digamos, por decirlo no término actual, sería esquipea directamente o castelán e traduce aventuras directamente do inglés ao galego directamente. O sea, se non pasa polo paso do castelán por las cousas que sempre que hai unha traducción, bueno, ti sabelo ben, sempre hai unha traducción, perdense matices, certas cousas polo camiño. Entón a xente, para traducir ao galego, vai directamente á fonte do inglés e traduce do inglés ao galego en vez de da versión castelán. Sí, ten sentido, porque estás metendo outro filtro aí no que se van perder cousas. Si vas de inglés a castelán e de castelán a galego, sempre se van perder cousas. Nós dentro do programa Esbardallando temos unha pequena tradición, unha cultura para facer un pouco de xogo cas nosas víctimas, invitados é o término correcto, non? Bueno, vos facemos ao final do programa unha pregunta a cegas, que para que lancedes ao seguinte persona que estea no vosso lugar, e polo tanto temos para ti unha entrevista de Sergio Ández Mole, que foi... Bueno, houve aí un tema de rodaxes e tal, así que fixemos unha pequena viaxe no tempo. A túa pregunta é de fai 2 capítulos, por tema de horarios e de rodaxes. Entón, Ández Mole deixounos para ti a pregunta de cal sería o NPC máis estrambótico ou fora de lugar que atopaches en rol. NPC estrambótico. Bueno, que atopaches, que dirixiches ti, ou así máis anecdótico, fora de lugar. Un que dirixín eu, un Malkavian, con unha especie de trastorno obsesivo compulsivo, en Vampiro era. Vampiro a 3ª edición. Tiña unha especie de trastorno, non lle gustaba polo que seña, non lle gustaba a xente morena. Pode que fora un pouco racista tamén. O caso é que tiña un amigo meu que sempre se facía as amitas. Entonces, como aparte de ser moreno, era bastante bandido, sempre acababa liándoas e aparecía frente a este tío que era ni máis ni menos que unha especie de fiscal do Principado. Conseguiu que acabaran procesando, xulgando, con escenas de xuicio incluído 3 veces a esa mesma personaxe hasta que lle dieron caza, finalmente. Ese foi o máis estrambótico. Pero pola tolemia toda que se xerou a través dos xuicios, que convertiuse nunha especie de serie de abogados. Así, pum. Gracias a ese NPC que se me ocurreu porque sí. E era un cambio que, joder, a min pareceume significativo porque, como che dixen antes, nos 2000, nos 90-2000 xogábamos a Vampiro como se foran todos semidioses, como se xogaba en Edad Oscura. Baixar a rúa en Vampiro naquelas datas era perigoso. Todo o mundo era 7ª ou 6ª xeración. Fácil. A tope de poder, non? Así que esa sería a miña resposta. Toshiro Tenzo. Fiscal do Príncipe. Así que non sei se antes de empezar no duro queredes facer como unha pequena introducción do que imos a falar ou xa vos entro eu a saco. Sen medo. Sen medo? Vale. Pois bueno, antes de empezar con as galladas, estamos en Esbardallando, en Esbardallamos temos un costume que cando chegaban persoas novas invitadas, pois o último que fan antes de marchar é deixar unha pregunta para os seguintes. En este caso vos sodes os seguintes. E a quen estivo antes foi Horror Cósmico. E a pregunta que nos deixou non é unha pregunta. Vos vou a pasar unha ligazón e unha escena, non sei se a podedes escoitar se poño aquí, se non vos la paso, é unha escena de rol e tedes que contestar ao seu plantexamento, vale? Entón imos a facer unha micro escena de rol, vale? Hai unha luz tintineando nun charco que está no asfalto. É unha noite fría e húmida.
Solo levas unha petaca de whisky e un mechero sucio con 4 cigarrillos no guardapolvos. Un sonido metálico, como un tubo de escape arrastrándose polo chan lentamente detrás de ti. Que fas? Aí tedes a pregunta. Tedes esa situación e que faríades nesa escena de rol cada quen de vos? Voy a ser bruto, apretar o cu e encender un pitillo. Vale. Alguén Esa faría foi. algo? Eso foi boa. E o resto que faría? Eu creo que votaría a correr. Porque os sonidos metálicos de tubo de escape non son un bo presagio, o sea, pies en polvorosa. Ves para que os quedo. Sí, sí, eu en plan peli americana, correndo moito e sen mirar atrás, non? O apunte do tubo de escape arrastrando polo chan, que iso non é que vaya nun coche, iso é que o millor van te zoscar. Aí xa depende da tua imaginación. Eu creo que sería capaz de literalmente sacar a gabardina o que leve, prenderlle lume co mechero e lanzar. Bueno. E Por si Sofía, acaso. Buscaría orixe daso. O máis peligroso. era mirar atrás. Será perigoso, igual xa é tarde, pero se non, igual lle dá tempo. Vale, pois xo deixamos aí a horror cósmico, a ver que lle parece. Pois, nada, mira, aquí en Esbardallando temos unha costumbre que a persoa anterior, o grupo de persoas, neste caso tes mala sorte porque te tocaron un grupo de persoas, fan unha pregunta a ciegas para a seguinte persoa que entrevistemos. Ai, que guai, veña, que dixo medo. Vou darte, a ver, son faciliñas, creo. A primeira é, por que crees que estás nesta entrevista? Que non sexa porque te picamos aí un pouco. Pois non o sei, supoño porque bueno, se lleva falando tempo, non? Pero isto de cadar a xenda é complicado. Creo que o empurrón definitivo foi vernos no Celsius este ano. Sí. E xa foi como, veña, para lá. Non sei, supoño porque se me deixas estou falando de rol todo o día, así que creo que é o verdadeiro motivo. Ben, eso está ben. Como acabaches neste mundillo do rol? Porque eu supoño que isto xa é o vicio de anos, non? Sí, bueno, eu tive unha anomalía, ¿no? Porque bueno, xa son un señor maior con caras na barba, pero hai unha xente da miña quinta, hai unha historia moi habitual que descubren o rol con 14, 15 anos no instituto, empezan a xogar a saco e logo chega a vida adulta, arrasa con todo e fan un parón e logo coa crisis dos 40 volven xogar, ¿no? Es que verdaderes moitas veces historia. Eu fui un late adopter, como se di agora, ¿no? Empecé a xogar con 22 anos na universidade, xa acabando o último curso. Porque me meteu un colega que dixo joder, tiene un casco friki que eres, nunca xogaches o rol. E dije, sí e no. Entón, sí, bueno, xogar o Baldur's Gate de ordenador, o vale, o que era de gráficos isométricos. E me picou a curiosidade. Botamos daquela unha partida de O Señor dos Anéis, da versión MERP que había daquela. Foi horrorosa, o sea, tardamos 3 horas en facer o personaxe e en 2 horas estábamos mortos por un encontro aleatorio con lobos, o sea, pero claro, a mí me quedou o ruxe, a mí me quedou o ruxe de que iso molaba no fondo, ¿no? E por vim probar, e ao final o que me acabou de enganchar foi Vampiro, que estaba de moda daquela, ¿no? Eran os primeiros 2000. Sí. E, bueno, entón nunca pensei de xogar realmente, tiran algún parón por motivos de traballo, bueno, creo que o tempo que máis paseis en tirar uns dados foi cando naceu o meu fillo, co do puerperio e tal, que igual estive 2 anos máis dedicado aos cuidados e outra cousa, pero ele foi cando me aficionei a ver rol en YouTube, o sea que tampouco deixei de todo. E ata hoxe, non? Bueno, dai algo máis dun ano tive unha carambola vital que me levou a, pois, ahora mesmo ter a sorte de formar parte do equipo de Shadowlands, que estou en nómina, e así que non deixei de xogar a rol, senón que me pagan por ello. Bueno, en realidad non me pagan por xogar, fago outras cousas, non? Tipo, contestaros en Blue Sky e tal. Pero bueno, que ven por aí, o sea que, bueno, moi contento de ter o rol da miña vida e espero seguir así ata a xubilación, por lo menos, non? Bueno, ben.
A verdade é que eu son aínda máis late adopter, porque eu creo que non empecé ata os 30 e moitos, pero bueno, pola outra anomalía, a do COVID, que non empezou de xoven, pois foi co COVID. É verdade, Outra pregunta que fixeron a xentiña de Argalladas. Que é algo que sempre quixeches probar nunha partida? Pode ser como xogador ou como máster, nunca probaches. Se non é spoiler, se é algo que tes aí na recámara para unha partida próxima, tamén non fai falla. No, pois mira, vou contar unha cosa que realmente unha historia con final feliz, porque unha cosa que quería probar e vou poder probar dentro de pouco. Sempre tiven curiosidade por facer unha campaña destas tipo West Marches, ¿no? Sí. Marcas del oeste que emplean unha mesa sí, que non hai un grupo fixo, ¿no? Senón que ti hai un grupo de xente apuntada, ti dirixes, lanzas unha convocatoria e van cando poiden, ¿no? Pero vou non facer atípico porque vai ser unha campaña con EMU, con enseñanza mágica obligatoria, que é unha ambientación para salas Walls, que es basicamente está baseada nun webcómic de Sergio Morán, rapaz asturiano, moi habitual do Ceixos tamén, por certo, que vos recomendo en etiu.es, e é unha especie de aquí no hai quien viva, se encuentra con Harry Potter, ¿vale? Un instituto en España, pero con criaturas máxicas. Entón na clase pues hai fantasmas, gorgonas, brujas y vampiros y todo junto, y tienen 14 años, poderes mágicos y van al instituto y ya está. Eso así, no necesitas más para hacer una partida, ¿no? Sí. Y bueno, pues ya en marcha en septiembre, después de aproveité ahora un pequeno o con axenda e andamos, bueno, sei que é unha cousa que sempre quixen probar e vou poder probar. Entón, a nosa pregunta sería do anterior entrevistado, que foi Antón Losada, non sei se o coñeces, sí, que lo conozco, y tanto. Sí. Está en Shadowlands, la editorial, colaborando con ellos. Y de hecho, jugué hace cosa de un mes una partida de rol con él. Pois cousas que ten Esbardallando, fai un mes estuvo con nos tamén na entrevista, e sin saber que ti serías a seguinte persona invitada, pois nos deixou a pregunta de cal é o teu mellor truco como director de xogo. Hay algo que siempre funciona muy bien para que desde el minuto 1 la gente esté metidísima en su papel y en la historia, y es presentarles una situación irrevocable. Uno de los comienzos preferidos para mí de una partida de roles, cuando comienzas y no tienes más elección que tirar para adelante. Ejemplo, abres los ojos, estás en un sitio que desconoces, con las manos atadas, no recuerdas muy bien cómo has llegado hasta ahí, estás en una nave industrial medio oxidada, medio abandonada, ves a 2 o 3 personas en el mismo estado que tú que están despertando. Posiblemente te han drogado y no recuerdas muy bien cómo llegaste hasta ahí. Lo que tienes muy claro es que este sitio, que aquí no te puedes quedar. Sal de aquí cuanto antes. Escuchas los ladridos de unos perros provenientes de alguna otra cámara de esta nave industrial y no suenan muy amigables. Este es un comienzo. O estás en la cárcel. Mañana van a ejecutarte porque mataste al comendador, no sé qué, tal. Y tú y otra media docena de presos estáis en vuestro último día antes de la ejecución en la plaza pública, en el cadalso. ¿Qué vais a hacer? Es decir, me refiero, siempre funciona el truco en el que ya desde el minuto 0 pones a los jugadores entre la espada y la pared y no hay que preguntarse cuál es mi motivación, cuál es mi gancho. No. Sobrevive, muévete, sal de aquí. Eso funciona muy bien. Apelar, digamos, ao instinto básico de supervivencia. Sí que a persoa que estivo na última charla, Manu, de Realidade Alternativa, deixou unha pregunta que, ainda que pode parecer que é a máis habitual, porque un pouco como foi a vosa primeira experiencia roleira, é a nivel emocional, vale? Como se fora a vosa primeira vez de algo. Non é tanto foi xogando con os meus amigos, senón foi como a vivistedes emocionalmente, que vos marcou para que quixedes repetir, e se vos foi mala, porque aínda así estades aquí. Queres empezar ti, Mel, esta vez? Vale, pois eu, curiosamente, eu pensei no mundo do rol narrativo, porque gustaba moitísimo a narración, e unha das miñas primeiras partidas no rol de mesa foi unha partida do sistema que é bastante nicho, de terror, Ten Candles, que é un sistema de one-shots ou partidas dunha sola vez. E é unha partida que se xoga na completa escuridade, únicamente iluminados por 10 velas.
E é unha conta atrás, basicamente. E foi unha sensación de adrenalina, porque sabíamos dende un principio de que os personajes debían sobrevivir. Entonces, de adrenalina de, proba isto, ai, estánse apagando as velas, estánse apagando os dados. E al final foi unha sensación tan divertida, porque a pesar de que íamos a sufrir e íamos directos ao desastre, foi a diversión de a ver que sacamos deste momento de completa desesperación ficticia que deume para repetir o final. Sí, a adrenalina se che quedou aí con ganas de máis. Vale? Weis, cal foi a emoción que te mantivo a ti no rol a primeira vez? Bueno, eu comecei no rol a principios dos anos 90. Comezáramos un grupo de amigos e mostramos interesados nos libros xogos que se publicaban por aquel entón. Pero, bueno, tratábase sobre todo de temática de fantasía medieval. E o primeiro xogo que xogamos foi RuneQuest. Ao principio esperábamos algo parecido ao videoxogo, pero digo, libro xogo. Pero atopamos algo moi diferente. Entonces, pues digamos que nos picou a curiosidade en plan... como podemos sacar proveito desto? Podemos crear nosas propias historias, alguén ten que dirixir. Veamos que nos abría un mundo cheo de posibilidades. Entón, eu e máis un amigo que, digamos, compramos varios manuais e naquela época estábamos tamén moi interesados polos dos Anéis. De feito, eu merquei a semana seguinte o libro de Jog do Señor dos Anéis. E, bueno, pues enseguida comenzamos a pensar en que historias podíamos inventar e metelas naquel xogo para compartilas cos amigos. Vale, entón adrenalina e imaginación, ganas de contar historias. Se resumimos un pouco que vos trouxo a vos aquí ao mundo do rol. Temos a pregunta de traición que fixo alguén que foi entrevistado antes e ti tes a oportunidade de preguntar algo para a seguinte persoa. Entón, no teu caso, están bastante relacionados co terror, porque, bueno, pois o último programa de Esbardallando era coa temática de Samaín e demais. Tes dúas preguntas, o sinto, eran dúas persoas. Así que... Entón, a primeira pregunta é: cal foi o momento dunha partida de terror, suponse, no que sentiches inquedanza de verdade, arrepío, terror de verdade? Igual nunca te pasou. Máis que terror a impotencia, creo que en algunha partida de Cool había sucesos nos que a miña personaxe estaba totalmente indefensa, que non podía fusir de ninguna maneira. E sí que aterradora sensación de van facer comigo que queiran porque non hai maneira de loitar con isto. Sí, é arrepiante esa sensación. Sí, bueno, tamén porque é como máis realista, ¿no? De indefensión. Esta é, bueno, pois do outro lado, sendo narradora, cal foi o momento, bueno, ainda que non sei se ti dirixiches moito terror, gustache dirixir algo. Pero bueno, ainda que non sei se narrando terror, que disfrutaches máis como perpetradora, como a que causa o terror. Ai, pois mira, recordo unha partida da novia de Barba Azul, na que estaba narrando como unha persona estaba bueno, trigger warning, problemas alimenticios y guarrerías varias. Era como que estaba pintando un cuadro, non sei, era unha sensación extraña, sentía que tiña que comer a pintura do cuadro, entón comía a pintura do cuadro e vomitaba, e volvía a comer a pintura do cuadro co vómito, e volvía a comer, era como un TCA, un problema, era levar a bulimia a algo como moi tenso dunha situación dun entorno hostil nunha habitación que todo como que levaba a non poder sair de aí nese ciclo. A verdade é que recordo que a xogadora que estaba nese momento estaba así como con
Tío, esto estou foi facendo como, ben. bueno, sí, funciona. Moi ben.